Moi boas, que tal? Benvidos unha semana máis a Noticias Rinconeiras, benvidos a un novo programa no cal non vai a faltar a mellor crónica do fin de semana, as novidades e noticias recentemente saídas no mundo da música aquí en Galicia e, como non, os singles que acaban de sair ao mercado e a mellor axenda rinconeira para que non vos perdedes nada na próxima fin de semana. O pasado fin de semana foi dos máis completos en canto a concertos que vin en directo se refire, xa que asistín a nada máis e nada menos que a 5 auténticos eventazos. Celebrouse aquí na Coruña o ciclo Bangal que congregou, entre outros, a La Montaña Pico Imperio, a Moncup, a Sheila Patricia e tamén as magníficas Fillas de Casandra. E ademais tiven a suerte de poder asistir a un dos dous micros abertos que se celebraron na Disfrutona de Lorzán para celebrar o primeiro aniversario da sala. Así que, xente, vamos a contar, vamos a dicir, vamos a expresar o que foron estos concertos para que, se nunca vichedes a estes artistas en directo, teñades ganas e vaiades na próxima cita porque vos aseguro que calquera dos artistas que vou a nombrar agora merecen e moitísimo a pena. Para comezar, La Montaña e Pico Imperio, segunda vez que os vi en directo despois de asistir ao concerto que deron baixo o ciclo Elas son artistas en Sada, e teño que dicir que nesta ocasión moitísimo mellor que aquela vez. Eles estaban moitísimo máis relaxados, o ambiente e o lugar, a verdade é que axudaron moitísimo e crearon unha atmósfera tan increíble que, aínda que sí, había xente que non os coñecía, había xente que non se sabía as cancións, pero era auténticamente maravilloso mirar para todos os lados e ver como a xente movía o corpo, como a xente gozaba e como a xente estaba sentindo a música e estaba pasando tan ben con estes dous rapaces que están chamados a ser dos máis importantes do noso panorama musical galego. Despois foi o turno de Moncup, artista de orixe francés, residente en Ourense, a cal eu non coñecía e a verdade é que fun a vela porque eu iba a ver a La Montaña Pico Imperio, actuaba despois, era gratis, non perdía nada e dixe, mira, vamos a quedar a ver que tal isto. E teño que dicir que foi unha auténtica sorpresa, un auténtico descubrimento e alguén a ter moi en conta. El explicou que o seu disco, o seu último traballo estaba feito tendo en conta os elementos naturales, que estaba tendo en conta a auga, o vento, tal. E que sorpresa cando de repente comezan a facer música usando pedras, comezan a facer música usando troncos, comezan a facer o sonido das ondas do mar ali in situ, en directo. A verdade é que foi unha actuación desas que un está de peu sentado, pero admirando e non pode facer máis que alucinar con que se faga isto, alucinar co talento e alucinar ca cabeza para que alguén decida que quere facer música deste estilo e a leva a práctica e ademais cunha execución tremendísima. Pero a noite non rematou con estas dúas actuacións. Como dicía, tive a ocasión de ir ao micro aberto, a segunda xornada do micro aberto para ser exactos, de la Disfrutona de Lorzán, sala que estaba a celebrar o seu primeiro aniversario, o seu primeiro ano de vida. Non o puiden ver completo porque o tempo era o que era e non podía estar nun lado e noutro, pero o que puiden ver servirme para descubrir cousas moi interesantes. Para comezar, Carmen Díaz, cantautora de Viveiro, da cal quedei absolutamente prendado da súa voz, da súa forma de tocar e, sen dúbida, dende ese sábado, dende este pasado sábado, é un artista a seguir e da cal aquí e de saber todas cantas novidades podamos ter sobre ela.
Tamén tiven a suerte, sí, vamos a dicirlo así, disculpad a pausa dramática, pero tiven a suerte de ver a Iago, o dono da Disfrutona, subirse ao escenario para cantar, bueno, para facer algo que vos vou poñer un anaquiño moi cortiño para que vos valoredes o que fixo. Pero, ora fora coñas, a verdade é que estivo moi guai, foi un momento divertido e casi solo por eso mereceu a pena ter ido ata aí. Tamén, como non, destacar dese micro aberto a Amoevo. Segunda ocasión que podía ver o proxecto de Amoevo e a David en directo, e a verdade é que foi unha auténtica pasada. 4 cancións que foron as que puderon tocar dentro deste micro aberto, entre elas o seu novo single que pronto verá a luz e que vos aseguro que vai a ser absolutamente brutal. E a verdade é que conseguiron que a sala enteira gozase, cantase, bailásemos e fose aquelo unha auténtica festa. O dixen noutra ocasión, o volvo a dicir agora, se tedes ocasión de ver a Amoevo, que vai estar nalgún outro escenario durante este verán, facédeo, porque o perreo, o goce e o disfrute están máis que asegurados. Xa o domingo foi o turno de ver a Sheila Patricia e a Fillas de Casandra. Sheila Patricia, artista da cal levaba moitísimos meses desexando ter a ocasión de poder ver en directo, e teño que dicir unha cousa. As expectativas foron ampliamente superadas por unha realidade na cal se puido comprobar que Sheila Patricia ten un talento e unha voz que non hai palabras para describirla. Eu avisei dos colegas que iban a flipar co que iban a ver e non só fliparon eles. Flipei eu, flipou toda a Fundación Luís Soane, fliparon os paxaros, fliparon toda a xente que estaba por ali, todos os que puderon escoitar aquelo, porque foi unha actuación que non ten casi descripción posible. Dende o comezo, pasando polo momento nos que ela tocaba, aos dous rapaces que a acompañaban, foi todo unha perfección que eu agora mesmo hai un problema, porque desexo poder ver outra vez a Sheila Patricia en directo e espero que non pase tanto tempo como nesta ocasión. E para rematar, Fillas de Casandra puxeron o broche de ouro a un fin de semana brutal. Pouco que añadir á crónica que fixen do Festival Emigrasón, que foi a primeira vez que as puiden ver en directo. Pero teño que dicir que nesta ocasión foi incluso moito mellor. Unha porque o sonido e o lugar acompañaban máis, todo hai que dicilo. A xente, a Fundación Luís Soane, o lugar, elas, o sonido, todo acompañou de forma que foi un concerto tremendísimo. Todo o mundo acabou saltando, todo o mundo acabou cantando, todo o mundo acabou gozando e creo que non marchou nadie sen dicirlle a persona que teño ao lado: quero volver a verlas, quero volver a disfrutar de Fillas de Casandra.
canto a novidades de semana, é imprescindible comezar falando do Festival Aturuxos que se celebra o 28 e 29 de xullo en Bravos, Ourol. Evento que vai a ser totalmente gratuito e que contará, entre outros, con Arritmia, García en sí e Nación Quilombo, Pauliña ou Mecánica Rolling Band para facer que sexa unha fin de semana chea de música, chea de rock e chea de moitísimo baile. Doinas ven na rúa, non é tempo de soño. Hai erros que se pagan caro, demasiado caro, se pagan caro. Tamén ven a anunciarse o primeiro festival Recorda Fest que terá lugar os próximos 8 e 9 en Oburgo, Culleredo, e no cal podemos encontrar con, entre outros, Iván Ferreiro e Pink Noise. Próximamente se anunciarán máis artistas do que pretende ser un festival de referente na provincia da Coruña. Momentos estelares y saltos mortales. Puede que mi vida sea una trinchera. Oh. Ademais, Carlangas, o vocalista de Nova Escarmiña, ven de presentarnos hoxe día 20 o seu primeiro disco no cal están incluídas cancións xa coñecidas como Se acabou la broma ou Paseitos por Madrid, pero tamén unha colaboración increíble con Grande Amore chamada O día que volvín a nacer e máis cancións cascales. Pretende que bailemos, que gocemos, que disfrutemos da súa música en todos os festivales nos cales imos a poder encontralo, en todas as salas de concertos nas cales vai a actuar e, por suposto, quero deixar claro que a era de Carlangas, a etapa Carlangas, a época Carlangas acaba de comezar e ten moito que dicir. Rodeado de xente elegante, calquer tonto se sinto importante. Rodeado de xente elegante, un ver que pasaba e volvín polo aire. Hoxe é o día que volvín a hacer. En canto a novidades musicais da semana, hai que comezar falando de You Can Hide e o seu Freedom, canción que sirve como adianto do traballo que verá a luz nas próximas semanas e que sona desta maneira. O Ravelo e Peter Petrovski veñen presentar o videoclip de Muñeira, traballo que sen dúbida é o complemento perfecto para que era xa unha canción auténticamente brutal e que pode disfrutar, por suposto, no YouTube da Diputación da Coruña e que luce desta maneira. Neste repaso de novidades musicais hai que pasar por Lugo, xa que Volga Z ven de presentarnos o remix de Sportif, o tema de Darius T e Young Love, o cal leva a este tema a un nivel absolutamente distinto, pero que se mantén fiel ao original, pero sonando dunha forma que vos vai a deixar absolutamente tolos, tal que así. Polo Sport, Le Coq Sportif, car rules everything around me, but not me. Quedándonos en Lugo é obligatorio falar de Vertergue Z e o seu Unha Máis, tema co cal este xoven grupo de artistas lucenses quere poñer en valor a noite da súa cidade e co cal quere facer que bailemos e que gocemos e, por suposto, estad atentos, escoitade, mirade, porque ides ter ganas de ir a comer e ides ter ganas de ir a beber na que, como di o Nema, é a mellor cidade para ir a comer. Así que, xente, Vertergue Z, Unha Máis, atentos, porque esto é así de tremendo. Veña, toma yo unha máis. Ainda queda moita noite, isto acaba de empezar, pero sei que a última hora vou a pillar un kebab. Que va, un pan pizza cun demais, ademais entra fame o bailar como animal. En canto a xenda rinconeira, hai que comezar falando por este xoves día 20, no cal estarán Furious Monkey House na sala Mardi Gras da Coruña a partir das 8:30 da noite, Luis Fercán no Teatro Principal de Santiago de Compostela tamén a partir das 8:30 da noite e Andrés Suárez que estará no Auditorio Municipal de Ourense presentando a súa xira Viaje de Vida e Vuelta e poñendo punto inicial a que vai a ser
unha fin de semana chea de música na nosa comunidade. Como una espina en el paladar, te vi llegar colgada de mi mano y yo no supe adivinarte una vez más. En canto ao venres, hai que destacar concertazos como o de Bala, que estarán a partir das 8:30 da noite na Sala Rouge de Vigo, ou tamén a MJ Pérez, Crúa, a Cordeireta, que farán gozar a Sala Rebullón de Mos nunha cita que terá lugar a partir das 10 da noite e na cal a música e a cultura galaica e portuguesa danse a man para presentarnos temas e colaboracións como este. Por aperta, amor, aperta, aperta a miña cintura. Este noso ben querer só ten fin na sepultura. Ademais, o propio venres, Crownez e Riverhacks estarán na Sala Filomatic da Coruña a partir das 10 da noite e Super 8 e Grilo farán o mismo a partir das 10 na Sala Mardi Gras para facer que a noite coruñesa este chea de rock e de temazos como este. Nadie soporta esta agonía, nadie se resiste, todo un animal siguiéndome el rastro, desquiciado y aturdido, vivo derramando sangre. O sábado tamén estará cheo de cancións, cheo de actuacións como, por exemplo, Luz Casal no Palacio de Congresos de Santiago de Compostela a partir das 8:30 da noite ou co Festival Istmo que se celebrará no Parque Santa Margarita da Coruña e no cal estarán Fillas de Casandra, Bollán e Costova e Bejo nunha cita na que, ademais, se podrán disfrutar de grafitis e arte urbana en directo e que fará que o Parque de Santa Margarita sexa unha auténtica festa chea de pogos, chea de reivindicacións e cheas de música de moitísima, moitísima calidad. Paso pola vida que parece de mentira, todos me miran, cando se chegan contame mentiras, cibran de liras, hai moi pouca xente na túa liga e todos pretenden estar arriba e unha copa, tomándome unha copa e levantando a copa, esperando a ver se sinten a derrota, o frío do outono golpeándolles na nuca. Tamén hai que falar do concerto de Rebelión de Inframundo na Sala Master Club de Vigo a partir das 9:30 da noite, cita, cuidado, para a cal non hai entradas xa á venta, e tamén a actuación de Igló no Teatro Principal de Estrada, concerto que comezará ás 9 da noite. E, por suposto, tamén a actuación de Exeria na cervecería Miguel de Ferrol, cita que servirá de presentación desta xoven formación e que poderedes disfrutar a partir das 10 da noite. Que jamais volverá prostrarse ante ti, xa case non recordo que amasen sufrir. O domingo hai unha cita que non vos podedes perder. MJ Pérez estará a partir das 8:30 da noite na Sala Crazy Kai de Cambados para por, ahora sí, o broche de ouro a este fin de semana no cal espero que disfrutedes de todas estas citas e de moitas máis, como dicía, que hai ao longo da nosa xeografía. E ata aquí o Noticias Rinconeiras desta semana. Como sempre, se tedes algún tipo de sugerencia ou calquera cousa que queredes comentar sobre este programa, tedes as miñas redes sociales, tedes o Twitter, o Instagram, TikTok, tamén estamos en twitch.tv Rincón de Daniel. En todos os lados podedes poñervos en contacto comigo para aportar sugerencias, para dar ideas de novidades, temas que teñen que salir ou calquera concerto que creades que é interesante para que este neste informativo. Xente, foi un auténtico placer estar unha semana máis por aquí. Espero que disfrutarades deste informativo. Perdón polos erros, gracias por estar ata o final. Un bico, que viva a música galega, que viva a música en directo.